Bueno, madriña, é que... Que? 30 anos. 30 anos. 30 anos. Lembrase daquel día cando inauguramos que lle dixen madriña, usted que vai facer mañán? E dixeches tú, nada, xa, para viña limpiar. A viña limpiar. Así foi, Así foi. o contrato de madriña verbal Sí. o 20 de xuño de 1995, pois ás 11 da noite, 12 da noite, foi como empezou a festa. Eu empecé no 96 a traballar aquí. No 96, cantos anos fai? Porque eu son moi así. 29. 29. Foi o ano, xusto o ano seguinte de abrir. Claro. A traballar non, pero eu vin a inauguración. Ti viñaches Sí. a inauguración. Eu tamén. Sí. Víctor, Juanjo e Elvira e Fernando deciden montar algo de comer na zona bella, porque non había nada de comer, porque non sei que, estes como eran, tiñen ideas de bombero, siguen estendo. E falando unhas crechas, Blanca traballaba con Víctor, e dixo, e dixille a lista de miña irmá, só é unha persona que pode regentar eso, que é meu irmán. Eu sería capaz de entrar por aquí cos ollos pechados e vou dun lado a outro sin tropezar, tanto que o temos mamado. Ti tamén? Sí, supoño. Suso é nai, foi nai e familia de moitísima xente. De moitos que pasaron por aquí. Sonia, Alfredo, Casal. Moitos rimos aquí. E moito cantamos, Para mí no 16, claro, o outro número é un 4x4, Xavier, é un paso doble, non? Claro, 4x4 son 16, finalmente. Entonces, para min, a música, o sea, o 16 para mí son dúas liñas moi claras. A música, como ben dís, temos tocado, bailado, chorado, cantado neste espazo, os tres. Pero, tamén ao mesmo tempo é un todoterreo, un 4x4 de, non, acción animal. Sí. Bueno, creo que foi unha revolución de concepto, casa de xantar. Exacto, casa de xantar non, e ademais de un tipo de xente que habitualmente non pertencía á hostelería, que o fai con outro tipo de, digamos, de estilo, non? Xusto eu coido que nesa mitad dos 90 a cidade era unha cidade con moita enerxía, con moita mistura, con moita diversidade, e eso trasladábase aquí, non? E estes lugares novos que iban aparecendo en aquel momento, non? Eran 4 cousas para que me gustaba recalcar, non? O tema do Mencía, o tema da cociña un pouco tradicional, e o de casa de xantar, as cartas en galego. Creo que eran un pouco os pilares necesarios. Isto foi un comezo dun proxecto diferente, non? Cando Había poucos tamén. cambiou moito a maneira de ver a Rúa de San Pedro. Sí, pero que foi pioneiro, moito. Por moitas cousas, por estilo así máis tradicional, por todo o ambiente, por como... A cercanía a xente tamén. Facíamos o servizo da mediodía e da noite, ou íbamos a tomar todos xuntos algo por aí a mediodía e viñamos andábamos sempre xuntos. Sí, sempre. Bueno, había moi boa xente daquela traballando contigo que ben o pasábamos. Claro. No, había moi bo había rollo na moitas cociña. bromas, andábamos moito de cara, pero cando había que traballar apretábamos o corno, Bueno, te acordas había que zoquear, das escaleiras aí cheas a 1 da mañán e a xente por sentar. Sí, a ver, para traballar eu sempre dixen que é un sitio donde traballas, pero que se está guai e que se aprende. Entón, por iso, ainda que marcháramos, queda o pouso bo. Suso sempre di que o 16 abreu ao mesmo tempo que o Berrogueto. E que nesa época foi cando nos coñecimos. Eu non lembro exactamente a data. Sei que viñamos a ensaiar aquí, coas pandereteiras de Cantigas e Garimos. Que tú lembras a primeira vez que entraches no 16? Pois creo que sí, non sabría decirche cando foi, sei que decían abrir un bar novo, bueno, un restaurante novo en Santiago, que está moi ben. Eu daquela tiña unha vida bastante precaria, viñemos como un par de veces e xa lembro a Suso, non? Aí aparecendo por ali, sin que eu coñecera moito de antes, pero xa digamos que foi así como o meu primer contacto, unha vez que viñemos a cear aquí. Aterrei aquí en Compostela no 95, que foi cando empecé a estudiar medicina, e foi xusto cando abriu 16. E a meu pai e a miña nai encantaballes. E a primeira comida que fixemos aquí en Compostela pois foi aquí. E tamén a última comida con meu pai, a última vez que brindei con el nunha comida pois foi tamén aquí no 16. Eu creo que a primeira que vim aquí foi con Uxía. Eu tamén creo que tamén.
creo que foi Uxía a de sempre, a Marquesa, a madriña. Marquesa. Xa duquesa, prácticamente. É duquesa, ten ducado. Creo que a cesta. Eu que lembro de vir poucas veces que non estuvera. Sabes? Con un grupo de xente de Río Grande do Sul ou da... Chegabas cun autobús de portugueses, de franceses, de todas partes, non? E este era o único sitio, non, que acollía a tanta xente a hora que fose. O sea, eu vindo da lado norte, a verdade que creo que o que máis valor tivo para min o 16 era o feito de saber que eu viña a Santiago e en vez de ser así un orfo que deambulaba polas rúas, eu sabía que me metía aquí e daba igual quen estuvera, daba igual se había xente coñecida ou non, era como un sitio no cual estaba como na casa, como se fora unha casa en Compostela. O 16 para min é casa. Non é só casa, é o sitio onde te xuntas, é o sitio onde sempre que queres, nós como universitarios. Co rapazada universitaria onde facemos as comidas, así que mellor sitio que traelos aquí. E xa debemos levar... E despois eles, cando veñen os pais, as nais, traen os pais e as nais a comer aquí tamén. O sea que isto ao final é unha cadea. Aquí creáronse vínculos moi fortes, sí, aquí estamos os tres. O sea, o grado de amistad coa xente, cos traballadores e entre os clientes era moi potente. Sempre dixo, eu teño un afillado, pero aparte teño un padriño. Ele é o meu afillado, pero tamén é un padriño meu. Bueno, sí. Dos. Que nos coidan portas. Que nos coidan portas. A parte de xente da farándula, como a nós, tamén viña xente, como estábamos falando antes, non? Xente da política, das administracións, que estaba exercendo, etc. Non? E el sempre fixe un pouco de manager noso, dicíndolles, oye, conoces isto? Coller un disco e tirarlo a un conselleiro encima da mesa. Ou coller un libro e... Ou vendía entradas. Ou vendía entradas. Sí, sempre foi un pouco mecenas e manager noso. En as artes? Carballido? Carballido e o 16. Efectivamente. E viñan aquí moita xente da plástica, xente da música, por exemplo, claro, co Víctor Bello. Claro, que xa moita xente da música. Da música, moito, sobre todo a noite máis. Artistas, pero tamén logo xente moi diversa. Aquí había un movimento, non sei se un acelerador, ou un viveiro, un algo así, pero tanto de política, como de cultura, como do xornalismo, como de intrigas. Sí, había como moitas intrigas, eso sí. Era como o café de la colmena. Sí. E depois isto sempre foi refugio de músicos tamén, de xente de mala vida, xente de mala vida. Topábamos aí, bueno, Uxía durante moito tempo foi unha habitual tamén, aquí sempre tropezábamos con ela. Non sei se que viña todos os días ou viña só os martes, pero non víamos pero sempre. E logo Uxía e Tati decidiron tamén vir poñer estipular un día data fixo para vir a cear aquí, tamén puxeron os martes, o que pasa que elas viñan máis cedo que nós, entón cando elas salían nos entrábamos ou coincidíamos menos tempo. Aí estábamos, coincidíamos o mesmo día que Guancho e Guilla, entón, pois, nos tiñamos a nosa conversa, eles tiñan a súa, pero logo sempre había unha confluencia. Así que foron momentos moi bonitos os que vivimos aquí. Despois de que coñeces a xente que ven aquí a comer, ven varias veces, xa sabes prácticamente o que... Era todos os días, viña casi toda a mesma... Xa sabías se querían pan, se non querían pan. Aparte que te fas amigo deles, coñecemos a moita xente aquí. Incluso temos salido de festa con eles. Temos moitas cousas porque pasaron moita xente, moitos proveedores, moitos personal, moito de todo. Eu, por exemplo, a este local teño que estar tamén agradecida toda a miña vida porque foi a miña casa. Eu sempre penso que os locais teñen a personalidade de quen os leva. E este ten a personalidade de Suso, que eu sempre penso que Suso ten serie en televisión. A mí me encantaría facer unha serie, igual para Netflix ou para... Pero creo que Suso é un personaxe sobre o que sucede ao redor do que suceden moitas cousas, non? E creo que ten serie,
A mí encantaría facer eso. Este sitio para mí ten tres cousas. Un é a comida, porque aquí se ven a comer. Segundo, a xente. Se non fora a xente que está aquí, pois non poderíamos tampouco decir que os uso. E o terceiro, o sitio. Porque o sitio eu baixo moitas veces cando ainda non teñen aberto para ensinarlle a xente como era antes o barrio de San Pedro, como baixaban os animais, como guardaban aquí os animais, para despois leválos, xa guardaban os animais dentro do fielato, para despois leválos á feira Santa Susana. E ti tes unha comida preferida? Secreto. O secreto. A min costaríame decidir entre o queixo a plancha e o tiramisú. Eu creo que levo desde o ano 95 que vin aquí por primeira vez de perrillas estudiante de medicina hasta ahora, tomando tiramisú. A parte da comida, que sempre estaba moi rica e que me gustou moito ese concepto de que colleu moitas partes da cociña tradicional, que tamén lles deu unha volta, sin o mellor deturpar o que significa a cociña tradicional. Para min eran os postres, ese postre compartido e aquelas castañas que facían con nata e chocolate. Porque teño que dicir que a empanada de lacón con grelos de zalo, vamos, esa, vamos, non a cambio eu por nada, e hai moito que non a tomo, O caldiño, para min o caldo era tamén... Obrigado, Obrigado. Uf. Aquí se o caldo e os postres con chocolate. Sí, ahora que te... Así que tal, sí. Que nesta mesma mesa temos comidonos moitas veces, temos charlado de moitas cousas e, como digo, pois aquí xusto foi onde fixemos a última comida vos e a miña familia. Hai unha que está aí debaixo das escaleiras, non, que é a nosa mesa dos martes durante non 30, pero Moitos anos. Tiñamos aquí a mesa dos do BNG. Sí, entón, bueno, sabías que sempre había alguén con quen xantar. Cando baixábamos as escadas, xa sabíamos. Sí. Mira se hai pola parte da mesa do polibro algunha nota para o que ven mañán a comer. Mira que sei micro. Mira se hai micro. De primeiro unha cunca de caldo e unha aperta de suso. De segundo polvo a grella para quen o queira. De sobremesa un doce que vendo alén de quen acendeu o tempo sen tempo do 16. Compostela florece na rúa de San Pedro, onde agarda un viño para andar o camiño, un anaquiño de pan e o cariño no padal, un anaquiño de pan e o cariño no padal. Que soe a berenguera e eu cantarei co doce sabor do 16. Que soe a berenguera e eu cantarei na nosa casa o 16. De primeiro unha cunca de caldo e unha aperta de suso. De segundo polvo a grella para quen